Moi boa tarde. Vamos a dar comenzo ao pleno extraordinario co primeiro punto do orden do día, aprobación, se procede da acta da sesión anterior. Algúna intervención en relación ca acta? Procedemos logo á votación. Votos a favor? Pasamos ao punto número 2, toma de posesión de dona María Estela González Sineiro. Xa tivo entrada no Concello a credencial remitida pola Junta Electoral Central e xa presentou tamén o rexistro de intereses na Secretaría, polo que procede a toma de posesión mediante a fórmula legalmente prevista. Pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo da Consellería do Concello de Meis, con lealtade ao Rei e agradar a facer da Constitución como norma fundamental do Estado. Parabéns e benvida. Formación, posesión. Pasamos ao punto número 3, proposta da Alcaldía de remodelación das comisións informativas permanentes. Dou lectura á proposta. Vista a renuncia da concelleira dona María Sancho Piñeiro, anterior titular das delegacións específicas seguintes, Servicios Sociais e Maiores, Persoal, Igualdade e Benestar Animal, visto o decreto desta alcaldía de remodelación de delegacións de competencias en concelleiros e concelleiras, visto o acordo adoptado polo Pleno deste Concello en sesión do 27 de xuño de 2023 sobre creación e composición das comisións informativas permanentes, ao beiro do disposto nos artigos 21c da Lei de Base Réxime Local 68 da Lei 597, 22 de xullo da Administración Local de Galicia, esta alcaldía propón ao Pleno do Concello a seguinte remodelación das comisións informativas permanentes. A Comisión de Servicios Sociais e Maiores, Persoal, Igualdade e Benestar Animal reduce as súas atribucións e pasará a ser Comisión de Servicios Sociais e Maiores e Benestar Animal. Presidenta, dona María Estela González Sineiro, que pasa a sustituir a anterior concelleira, dona María Sancho Piñeiro, nas diferentes comisións informativas existentes no Concello. A Comisión de Facenda Especial de Contas de Desenvolvemento Local e Emprego incrementa as súas atribucións en materia de persoal e pasará a ser Comisión de Facenda Especial de Contas, Desenvolvemento Local, Emprego e Persoal. Presidente, don Víctor Conde Calvo. A Comisión de Transparencia e Turismo incrementa as súas atribucións en materia de igualdade e pasará a ser Comisión de Transparencia, Turismo e Igualdade. Presidenta, a propia alcaldesa, dona María Giralde Barral. Procedemos a votación? Sí, é votación. Procedemos logo a alguna intervención, perdón? Sí. Bueno, bos días. Simplemente darlle a benvida, neste caso, a nova concejala e despois, en canto ao tema da comisión, pois votaremos o mesmo que votamos na comisión, que foi a abstención. Procedemos entonces á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto, proposta da Alcaldía de réxime de dedicación parcial e retribucións da Concelleira de Servicios Sociais, Maiores e Benestar Animal. Dou lectura, proposta. Visto o acordo adoptado polo Pleno do Concello en sesión de data 27 de xuño de 2023 que ten por obxecto establecer as retribucións da alcaldía e determinadas concellarías, vista a renuncia da concelleira dona María Sancho Piñeiro que viña asumendo as seguintes delegacións específicas, Servicios Sociais e Maiores, Persoal, Igualdade e Benestar Animal, e tendo en conta a remodelación de delegacións e atribucións en favor dos concelleiros e concelleiras que forman parte do Goberno local, considerando o preceptuado nos artigos 73 e 75, Lei de Base do Réxime Local, considerando que os membros das corporacións ten dereito a percibir retribucións polo exercicio do seu cargo cando o desempeñen en réxime de dedicación exclusiva ou parcial. Considerando o anteriormente exposto, proponse o Pleno da Corporación o seguinte acordo. Primeiro, determinar atendendo á natureza do cargo o grado de responsabilidade e dedicación que exixe que o cargo de Concellería Delegada de Servicios Sociais e Maiores e Benestar Animal realiza as súas funcións en réxime de dedicación parcial, cunha dedicación parcial do 54% da xornada laboral do Concello e sen prexuízo da asistencia ás sesións dos órganos colexiados do que forme parte. Segundo, establecer a favor da Concellería Delegada de Servicios Sociais e Maiores e Benestar Animal
que desempeñe o seu cargo en réximen de dedicación parcial, as retribucións que a continuación se relacionan que se percibirán en 14 pagas, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano e as 2 restantes correspondentes a mensualidades de xuño e decembro e darlle de alta no réxime xeral da Seguridade Social, debendo asumir esta corporación o pago das cotas empresariais que correspondan. O cargo de Concellería Delegada de Servicios Sociais e Maiores e Benestar Animal, cunha dedicación parcial do 55% da xornada laboral do Concello, percibirá unha retribución anual bruta de 11.708 euros, con cargo a aplicación orzamentaria 912/100. Terceiro, acordar que alta en Seguridade Social e as retribucións fornecerán efectos desde o día seguinte a que o membro da corporación que ostente o cargo referido acepte expresamente a dedicación. Nese caso, esta circunstancia será comunicado ao Pleno da seguinte sesión ordinaria. En caso de non aceptarse a dedicación no prazo de 3 días hábiles dende a notificación do acordo, entenderáse rexeitada e ao concelleiro de que se trate serálle de aplicación o réxime previsto no artigo apartado 3 do artigo 75 da Lei de Bases de Réxime Local. Cuarto, notificar en forma legal o presente acordo interesada con expresa advertencia da necesidade da súa aceptación do réxime de dedicación correspondente ao cargo que ocupa. Quinto, as retribucións sinaladas experimentarán as variacións que establezan anualmente as leis de orzamentos xerais do Estado, outra normativa a efecto para o persoal ao servicio das administracións públicas. Sexto, publicar no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra ante o Baleiro de Anuncios da sede electrónica do Concello de forma íntegra o presente acordo para os efectos de su xeral coñecemento dada a súa trascendencia en cumprimento do disposto nos artigos 75.5, Lei de Base de Réxime Local, 8.1f da Lei 19/2013 de Transparencia, Acceso a Información e Bo Goberno. Sétimo, quedan modificados ou derrogados cantos acordos opóñanse, contradigan ou resulten incompatibles co previsto no presente acordo. Alguna intervención en este punto? Procedemos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Seguinte punto. Proposta da Alcaldía de nomeamento de representante na Corporación da Mancomunidade do Salnés. Do lectura. Sí. Visto o artigo 4 dos Estatutos da Mancomunidade do Salnés, no cal a Xunta da Mancomunidade estará formada polos alcaldes e 2 concelleiros nomeados por cada un dos concellos mediante acordos plenarios. Visto o acordo adoptado polo Pleno deste Concello en sesión de 27 de xuño de 2023 de designación de 2 representantes do Concello na Mancomunidade do Salnés, visto que un dos postos dos representantes elixidos polo Concello se encontra vacante debido á renuncia da concelleira polo Partido Socialista de Galicia PSOE, dona Marta Sancho Piñeiro, a Alcaldía propón como candidata a membro da Xunta da Mancomunidade do Salnés a concelleira do Partido Socialista de Galicia PSOE, dona Araceli Maquieira Laiño. Ben, procedemos logo á votación simplemente do cargo de Araceli, da proposta do Goberno que sustituye a Araceli a María Sancho. Votos a favor da proposta? En contra? Ou abstencións? Non entendo. Abstencións. E pasamos ao punto número 6 e último, dación de conta da resolución da Alcaldía relativa á remodelación de delegacións de atribucións en favor de concelleiras e concelleiros. Este decreto, que trátase unha competencia da Alcaldía, ten que ver con a proposta anterior que resultou aprobada de remodelación das comisións. Pola equivalencia que hai entre as delegacións que establece a Alcaldía nos distintos concelleiros e as propias comisións. Vista a renuncia da concelleira dona María Sancho Piñeiro, que viña asumendo as delegacións específicas de Servicios Sociais e Maiores, Persoal, Igualdade e Benestar Animal, en uso das atribucións que me confiere o artigo 23.4, Lei 785, reguladora de bases do réxime local 43 do Real Decreto 2568-86, polo que se aproba o Regulamento, Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, veño a realizar a favor da nova concelleira, doña María Estela González Xineiro, as seguintes delegacións: Servicios Sociais e Maiores e Benestar Animal. Segundo, veño a realizar en favor do concelleiro Víctor Conde Calvo a delegación relativa a persoal, por tanto, o ámbito das delegacións específicas deste concelleiro incrementase, comprende Facenda, Especial de Contas, Desenvolvemento Local, Emprego e Persoal. Estas delegacións abarcarán tanto a facultade de dirixir os servicios correspondentes como a de xestionalos en xeral, sen
facultades de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros. En calquer momento, a Alcaldía poderá asumir as atribucións delegadas nesta resolución sen prexuicio da súa vocación conforme a legislación do procedimento administrativo común. Terceiro, a Alcaldía recupera as competencias en materia de igualdade que as desenvolverá xunto coas relativas a transparencia e turismo. Da presente resolución darse conta ao pleno na primeira sesión que celebre e publicarase no boletín oficial da provincia tabla de anuncios en prexuicio da súa efectividade dende o día seguinte a súa asinatura. Este simplemente era dación de conta. Acción de contas, sí. Y como era un pleno extraordinario, non hai máis puntos a tratar. Levantamos a sesión. Gracias.